Buenos días a todas e todos. Pois xa Moi veño a ben. contarvos unha pequena metodoloxía sobre como optimizar os fluxos de traballo, os sistemas de información, como comentaba Noelia. E primeiro, quería empezar compartindo con vos pois un pouco dous conceptos para entender ben de que vai este webinario, que son os fluxos de traballo e os sistemas de información, non? Entón, os fluxos de traballo son a combinación de esas... Ay, perdón, que me pasei aquí de diapositiva. Aí está. O conxunto de recursos que nos permiten pois, que flúan tantos documentos como a información, como que se executen esas tareas, que flúan adecuadamente a través dos nosos departamentos ou da nosa empresa. Vades escoitar moitas veces, seguramente, ou utilizar como sinónimos fluxo de traballo e proceso, e son, aínda que son conceptos similares, teñen unha pequena diferencia, ya que o proceso é a secuencia de lóxica de actividades e como se executan, e os fluxos de traballo é a forma en que esos procesos pois, se realizan de maneira óptima, non? Polo tanto, os fluxos de traballo son esenciais para esa xestión efectiva dos recursos da empresa e o que nos fan é pois, traballar de forma moito máis colaborativa e máis áxil entre os diferentes departamentos. Por outro lado, os sistemas de información son a combinación de tecnoloxías que nos permiten capturar, almacenar, procesar e distribuir a información dentro da empresa. É dicir, por exemplo, eu podría ter a información da miña empresa nunha, bueno, pues nunha pequena folla de cálculo, pero si esa información non a podo compartir con meu equipo de traballo, pois non estaríamos a falar dun sistema de información. Característica máis básica dos sistemas de información é que permiten analizar e compartir esa información da nosa operativa diaria que nos permite pois desarrollar unha estrategia de crecemento ou tomar decisións operativas de calquer tipo. É dicir, cal é a relación entón entre fluxos de traballo e sistemas de información? Pois ben, como vos estaba contando, ao final os sistemas de información o que fan é soportar a nosa actividade diaria. Non necesariamente teñen por que automatizar as nosas tarefas, aínda que si o poden facer. Pois, por exemplo, pois podemos ter plantillas de correos, plantillas de ofertas, sistemas de notificacións automáticas. E ao final, os nosos sistemas de información o que nos permiten tamén é almacenar os nosos datos de forma segura e, sobre todo, accesible. É dicir, para poder compartir e analizar esa información relevante para a nosa empresa, pois teñen que poder compartirse e ser accesibles por todos os equipos involucrados. Ben, agora que temos claro os conceptos de fluxos de traballo e sistemas de información, por que deberíamos optimizarlos? Bueno, pois, como podría resultar evidente, ao final, optimizar os meus fluxos de traballo e escoller as ferramentas adecuadas para executar eses fluxos de traballo, ao final, terminan pois nunha mellor eficiencia e na reducción de custos. É dicir, ao final vamos a estar simplificando tareas, reducindo redundancias, eliminando cuellos de botella, etcétera, non? Entón, pois, ao final, aumentamos a nosa rentabilidade e competitividade. Ademais, a través dos sistemas de información e esa selección adecuada as funcionalidades, como veremos despois, adecuadas desos sistemas, pois poderemos analizar os datos de unha forma fiable e, polo tanto, poderemos tomar mellores decisións. E, por outro lado, a optimización dos fluxos de traballo, ao final, o que nos permite pois, que os nosos diversos departamentos ou áreas da empresa se comuniquen dunha forma moito máis eficiente, co cal pois, aumentamos a productividade, a creatividade e, ao fin e ao cabo, pois, melloramos a calidade e a eficiencia dos nosos servizos. Entón, agora quería vos contar esa metodoloxía que vos contaba ao principio, que dividimos en cinco fases. Unha primeira fase onde recollemos a información relevante da empresa.
donde analizamos o modelo de xestión, é dicir, pois como organiza a empresa os recursos e cales son os seus sistemas de información actuais. Na segunda fase, entramos un pouco máis en detalle e a definir esos procesos e a pintar de alguna maneira os fluxos de traballo e vemos pois xa que oportunidades de mellora poden surgir para pois, optimizar tanto os fluxos de traballo como a seleccionar ou mellorar as nosas ferramentas actuais. E por outro lado, pois veremos tamén a interconexión, esos procesos que son unha parte moi importante tamén para optimizar os fluxos de traballo, ver como se comparte a información entre as diversas áreas. Logo, nunha terceira fase, pois faremos esa redefinición dos procesos actuais, veremos cales son as entradas e saídas de información por cada proceso e deixaremos pois definido cal é ese proceso óptimo que xa poderíamos implantar como parte da nosa operativa. Logo temos unha parte máis tecnolóxica. Segundo as oportunidades que salen nesta fase de análise dos procesos, pois aquí deberíamos definir as funcionalidades que deberían ter os nosos sistemas de información para poder optimizar esos fluxos de traballo. E por último, pasaríamos á última fase, que definir pois un plan de traballo con un cronograma donde pois tamén definiremos uns KPIs para poder realizar un correcto seguimento da implantación dos novos estándares de traballo. Ben, entón, nesa primeira fase, como vos comentaba, que analizamos o modelo de xestión, o primeiro que facemos é pois analizar a estrutura organizativa. Aquí, desta maneira, podemos xa ter un primeiro vistazo de como se organiza a nosa empresa, cales son os roles e as responsabilidades involucradas nos nosos fluxos de traballo e detectar pois se hai pois xerarquías redundantes, falta de responsabilidades, a veces algunhas tarefas pois non están asignadas a naide en concreto. E de alguna maneira pois podemos xa ter un primeiro vistazo de como poderíamos optimizar esos fluxos de traballo. Por outra parte, construímos a matriz de procesos donde definimos tanto o obxectivo e o alcance que teñen os nosos procesos tanto operativos como de soporte. E aquí, bueno, aínda que aquí non a deixei pintada en blanco, poderíamos ver xa dun primeiro vistazo como se relacionan os nosos procesos de soporte e os operativos. Isto, o definir os obxectivos e o alcance dos procesos é moi importante para ver que podemos incluir e que non, e evitar pois certas como decilo, pois interferencias ou bueno, pois tarefas que non deberían estar no proceso en cuestión, non? E por último, nunha última parte, analizamos os sistemas de información pois actuais da empresa, é dicir, pois un pouco a arquitectura dos sistemas. Aquí pinteivos un exemplo moi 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 simple donde o cliente pois comparte con nós os seus datos e temos unha base de datos unificada e a que añadimos unhas follas de cálculo que poderían estar almacenadas pois nun xestor documental na nube e un sistema de analítica de datos. É dicir, bueno, pois neste caso é un sistema bastante sinxelo, pero tamén podría estar conformado por ferramentas pois moito máis complexas, como poden ser planificadores da produción, sistemas de xestores de clientes, etcétera. É moi importante tamén nesta parte definir cales son as dimensións analíticas da nosa empresa ou negocio, é dicir, pois cales son esas dimensións que queremos medir, cales son as métricas, pois por exemplo, as nosas liñas de negocio, se traballamos por proxectos ou por obras e porque ao final é para contextualizar eses datos, esa información e sacarlle o maior rendemento posible, pois de cara a optimizar os nosos fluxos de traballo. Na segunda parte, xa entramos, como vos decía, un pouco máis en detalle, é dicir, na primeira fase recollemos a información chave da xestión da nosa empresa ou negocio e de aí salen tamén pois cales son os nosos procesos chave, é dicir, non ten por que ser todos os procesos, de feito hai pois negocios ou empresas nos que hai certos procesos que non teñen a criticidade suficiente como para ter que estudialos e optimizalos.
Y por lo tanto aquí entraríamos pues eso, en detalle de cada uno de los procesos. Y para eso utilizamos esta herramienta que ves aquí, que conocemos como mapa de procesos o fluxograma, también conocido en inglés como swim lane o diagrama de calles. Y para eso utilizamos, bueno, en este caso Microsoft Visio es una de las herramientas más utilizadas, pero también podemos utilizar otras herramientas pues, gratuitas, como pueden ser o Mural o algunas aplicaciones web. O diagrama de calles funciona tal que las nuestras calles verticales representan las diferentes subfases o actividades de entidades dentro del proceso. Pues, por ejemplo, podrían ser nuestro proceso comercial, podrían ser pues, a fase de análisis de oportunidades, a fase de gestión de oferta, y el servicio de postventa, por ejemplo. Y en las calles horizontales, lo que identificamos son los roles o las diferentes áreas involucradas en esos flujos de trabajo, ¿no? Y como ves aquí, utilizamos una simbología que es estándar y que pues, con este semicírculo por ahí pintamos los inicios y fin de esos flujos de trabajo. Las caixiñas rectangulares representan a cada una de las tarefas necesarias, ¿no?, para ejecutar ese flujo de trabajo. O rombo implican las decisiones. Como decisiones no tienen por qué ser de sí o no. A veces podrían ser pues, do tipo, pues, cada vez que se ramifica un flujo de trabajo, incluiríamos este tipo de símbolo, ¿no? Pues, por ejemplo, aquí podría tener que en función do meu tipo de producto ou servicio, podría ter ramificado o meu fluxo de traballo. Podría volver, pois, ao mellor a unha tarefa anterior, daqui do principio, ou podría continuar. Con esta caixinha aquí blanca que vedes, que ten unhas bandas verticais, o que facemos é identificar cales son eses outros procesos cos que interactúa, que veremos logo un pouquinho máis tarde, como é ese mapa de interaccións, para ter xa unha primeira idea de que información ou que tarefas se intercomunican entre departamentos. Tamén incluímos pues, todos aqueles documentos, entendendo como documento non só un documento en papel, sino pois, calquer formulario ou estándar que exista dentro da nosa operativa e que pode estar pois, eso, tanto en formato físico como pois, pode ser unha folla de cálculo, pode ser un listado en SharePoint incluso, pode ser varias cousas. Logo, con este romboide que vedes aquí, o que pintamos son os datos, é dicir, pois, aqueles datos tanto que entran como que saen ou que se xeran das tarefas que realizamos. E por outra parte, pois as automatizacións se existisen, non? Pois, por exemplo, que pois un código de oferta que se xera de forma automática, unha orde de produción que se xera de forma automática, bueno, poderían existir ou non terían por qué. Que veremos como os fluxos de traballo tamén un dos obxectivos que ten optimizalos e elexir esos sistemas de información adecuados pois é tamén a maior optimización dos mesmos. E por último tamén o que pintamos neste fluxo que vedes aquí en colores é pois os soportes da información. Isto xa nos vai dar unha primeira idea de que tarefas pois poden ser susceptibles de digitalizar se fose posible ou cales son aquelas nas que poden xurdir pois calquera oportunidade de mellora ao respecto. Non hai un estándar de colores, nos normalmente solemos utilizar pois este rosa que vedes aquí para, digamos, as actividades que se realizan pois por medios convencionais, como poden ser o teléfono, o mail, incluso o WhatsApp. Este verde máis oscuro para o sistema de xestión, o naranxa pois para pois por un xestor documental. E por último, pasamos á fase de análise de procesos donde xa, pois en conxunto. Normalmente isto suelese facer xa de forma conxunta co fluxo anterior, non? Donde pintamos non só os fluxos actuais, sino que vamos xa pintando esas posibles melloras que identificamos con estas boliñas amarelas que vedes aquí, e que vamos pois identificando pois a que proceso pertenecen, cal é a actividade ou actividades relacionadas cos mesmos e pois poñemos un pequeno contexto de onde xurde esa oportunidade
Y esto que nos ayuda es a pues, definir esta última columna que ves aquí, que es a solución, es decir, que qué solución puedo aportar yo para mejorar ese flujo de trabajo. Y aquí, como ves, hay oportunidades de diversa índole. Pueden dar esas oportunidades de mejora, pueden lugar a implantación de nuevos sistemas digitales, pero también podrían ser mejores de tipo más procedimental. Pues, por ejemplo, como vemos aquí, pues a definición de un responsable de la tarefa, asignación pues, de una tarefa que antes, por ejemplo, por lo que sea, pues hacía el departamento comercial, cuando ideal sería que ofreciese o de logística. O también podría dar lugar a un conjunto de actuaciones que unidas en sí mismas podrían pues, componer un proyecto que podríamos añadir a nuestra cartera. Logo, nesta terceira fase de análise de procesos, o que facemos é, de alguna maneira, simplificar esos fluxos. Como víamos antes, aquí o que vemos son os diferentes roles, digamos, de maneira horizontal, e, bueno, temos que ver como van subindo, baixando, e, sin embargo, aquí, o que facemos xa é simplemente pintar entradas e saídas de proceso. Es decir, por exemplo, neste mapa que vemos aquí, que sigue a mesma metodoloxía que o anterior, o de logística, pois o que facemos é ver como ese proceso de logística interactúa con outros procesos, como podemos ver por aquí o comercial, o de marketing, ou aquí máis adiante o de expedición ou producción, e incluso finanzas. ¿Para qué nos sirve esto? Pues como veremos una diapositiva siguiente, vamos aquí o que se trata es de ver de una forma mucho más sinxela cuáles son las entradas y salidas de información de nuestros procesos. Lo que utilizamos son estas bolinhas de colores donde asignamos un color a cada proceso involucrado no estudio de optimización. Y identificamos con un número. Esto simplemente para ver después de una forma más sencilla para identificar mucho más fácilmente esas entradas y salidas. Identificamos pues, con una cor gris as tarefas críticas, o, perdón, as tarefas normales do proceso, as tarefas críticas pintámoslas de cor verde y as tarefas involucradas en otros departamentos las pintamos de cor blanco. De esta maneira, como podemos ver aquí, por exemplo, pues nesta decisión que afecta ao deseño, vemos como do departamento de marketing hai unha entrada que logística lle ten que comunicar pois, esa validación a marketing. E isto, ao final, como vos decía, o que remate na construción dunha pequena táboa, que isto nos vai servir máis adiante para optimizar os fluxos, para ver que información entra e sae de cada proceso. Por exemplo, aquí tamén vemos un proceso de logística donde pois, ten que entrar unha información de producción que é a necesidade de materias primas para producir e a miña saída podría ser, por exemplo, esta que vemos aquí, que logística lle daría a producción pois, os plazos. Unha vez que xa conseguiu esas materias primas, pois, podría lle dar un plazo aproximado de cando pode entregar esa materia ao cliente. É dicir, que ao final o que estamos construindo aquí é, como vos digo e repito, pois esas entradas e saídas de cada proceso e que nos van a axudar tanto a definir as funcionalidades que debe ter as ferramentas que vamos a escoller, como optimizar os propios fluxos. E agora, con toda esta información que levamos recollida, o que facemos é pintar ou definir os novos fluxos xa optimizados. E como vedes, bueno, pues, seguimos usando o diagrama de calles, donde eso seguimos dividindo pues, nas calles verticais as diferentes fases do proceso, ¿no? Como podría ser, como os dixen antes, pues, o análise de oportunidades, a xestión da oferta, a xestión desa oferta e o servicio de posventa. E como vedes aquí, pues, xa están incluídos os diversos soportes, neste caso, maiormente, un sistema de xestión, tamén coñecido como ERP, e se ven definidos pois os documentos e os seus soportes. Neste caso, pois aquí simplemente se falou de documentos estandarizados ou non. Normalmente aquí pintaríasen con colores pois onde están esos documentos, porque se están nun xestor documental, se forman parte dunha folla de cálculo, etc. E aquí ao final o que temos, como ves aquí, o fluxo un pouco máis
en limpo y donde podemos ver que, bueno, aquí en este caso crúzanse algunas flechas. Normalmente, cuanto mayor esté optimizado, pues menos debería suceder esto. Debería ser un flujo que donde no se o donde se evita al menos que se crucen esas líneas. Y ahora pasamos a parte de análisis de funcionalidades, es decir, ahora que ya tenemos pues un poco a digamos a operativa optimizada, ahora llega o momento de definir cales son as funcionalidades que deberían ter os nosos sistemas de información para optimizar esos fluxos. Aquí, como vedes, puxemos dous exemplos para o proceso de logística ou o proceso de Ecofin, pois donde, por exemplo, para a logística de compras, pois, a funcionalidade que debería incorporar as ferramentas que empreguemos, pois, que faciliten a optimización da planificación dos transportes de materia prima. Ou para o proceso de Ecofin, pois podría ser unha das funcionalidades que o sistema incorpore os módulos necesarios para a contabilidade financeira. Estas funcionalidades poden dar lugar á implantación de unha única ferramenta ou varias ferramentas. Simplemente son as características que deberían ter os nosos sistemas de información de cara á optimización dos nosos fluxos de traballo. Por tanto, tamén debemos optimizar, bueno, debemos definir que criterios deberían cumplir os nosos sistemas de información. Esos criterios poden ser de tipo tecnolóxico, pois, por exemplo, pois, en que tecnoloxía está baseado, se é de código libre ou pechado, ata incluso criterios estratégicos, como poderían ser, bueno, pois, se ten un proveedor, pois, no noso caso, en Galicia, non? Que sempre esa proximidade, sempre nos dá esa agilidade de resposta, ou tamén incluso algún criterio económico, pois, poderemos aquí definir xa algún rango de precio aproximado. E isto que nos vai dar lugar é a ver pois que criterios deberían cumplir esas novas solucións ou se fose o caso de ter que implantar novas ou incluso os nosos sistemas actuais pois se requiren de alguna mellora tamén. E por último, agora, unha vez que xa temos optimizados os nosos fluxos de traballo e xa temos definidas cales son as funcionalidades que deben cumplir eses fluxos de traballo, pois chega o momento de pois implantar esos novos estándares de traballo. Podería ser que, bueno, no caso de ter que implantar unha nova solución, un proceso que a verdade que se pode alongar un pouco no tempo, e habría que pois facer unha selección de proveedores, incluso se poderían programar demos para ver esas ferramentas, e todo eso, todo ese detalle, tanto de implantación de novas ferramentas como de implantación dos novos fluxos de traballo, se incluiría aquí nesta táboa, que bueno, pode ser neste caso pois, unha táboa en Excel, donde indicamos pois, as diferentes fases da implantación cos seus responsables e definimos un cronograma ou un plan de traballo pois, para conseguir esa implantación. E por último, pois definiríamos unhos KPIs de seguimento para poder un pouco analizar esas posibles desviacións e poder facer as correccións oportunas. E aquí queríamos presentar un pequeno caso real. Neste caso, escollimos unha pequena empresa de fabricante de produtos cosméticos que ten as súas materias primas, o sea, ten as súas materias primas, elabórase el mesmo, nunhas plantacións, neste caso, e véndeas a través de tanto tenda física como online. Entón, este proxecto en realidade xurdiu dunha necesidade xa definida, que era implantar un novo sistema de xestión ou ERP, e terminou pois, nun proxecto moito máis amplio, onde o que fixemos foi pois, optimizar os fluxos de traballo. E como podedes ver aquí, pois, o fluxo de logística pois, dividiuse en varias partes, non? En varias subactividades. E ao final pois acabouse pois dunha forma bastante sinxela, podedes ver aquí como interactúan incluso uns procesos con outros. E aquí podemos ver algunhas das funcionalidades que se definiron, como digo, xa, neste caso o obxectivo xa dende un primeiro momento era implantar un sistema de xestión
e non xurdeu pois a posibilidade de implantar unha nova ferramenta. Si surxe a posteriori noutro proxecto máis adiante, pero como vedes aquí, pois algunhas das melloras que se introduciron pois foi que pois para a logística de compra pois deberían ter inventariados os consumibles como ubicación, lote, stock mínimo, ou para a xestión de almacén, pois as ferramentas que tiñan naquel momento non o permitían e se implantou a mellora de que o sistema pois fose multialmacén. E para o proceso de ventas, pois o que se engadiu tiñan, como digo, tendas físicas e tenda online, e unha das mellores implantadas pois foi que se permitise a integración de formularios para o rexistro das vendas non efectuadas. E para a venda online, pois integrouse a xestión das promocións a través desa conexión coa tenda online. E no análisis tecnolóxico, como vedes, pois aquí houve unha particularidade que, por exemplo, foi engadir o modo offline para TPV, xa que algunhas das tendas estaban en lugares bastante remotos e non tiñan esa posibilidad de conexión, polo tanto foi necesario pois, que unha das funcionalidades fose esta. Como podes ver aquí tamén hai diversas integracións con algunhas ferramentas, como poden ser pois, integración con Aena ou con A3. Incluso temos aquí o tipo de distribución, pois se era un software propio do proveedor ou dun externo. E ao final, pois, o proxecto rematou con esa implantación dun sistema de xestión a través de todos estes criterios, pois, seleccionouse a ferramenta adecuada e optimizáronse os fluxos. E pola miña parte, nada máis. Non sei se alguén quere realizar alguna pregunta ou algo que poida respostar. Moi ben, Borja Fernández, unha das persoas expertas do IGAPE Responde. Graciñas pola presentación. Efectivamente, agora abrimos unha pequena marxe de tempo por se as persoas que nos están seguindo queren facer algunha pregunta, teñen algunha dúbida sobre o que acabamos de escoitar, así que animámolos a participar neste momento. Sí que nos chegou algunha cuestión, por exemplo, David nos pregunta este diagrama, este fluxograma que nos estabas comentando, bueno, pues que está un poquinho máis centrado quizáis no proceso de negocio, pero él quere saber se serviría para unha empresa de servizos, se o poderíamos adaptar. Sí, claro, esta metodoloxía é adaptable a calquer tipo de negocio ou empresa, tanto se é productiva como se non. Pois, por exemplo, por lo mellor, en vez de analizar o proceso de producción, pois a mellor analizarías o proceso de xestión de procesos. Como os contaba ao principio, o que faríamos na primeira fase é definir esas dimensións analíticas e de aí sería tamén pois onde sairían os procesos que se van a estudiar. Por lo tanto, sí é perfectamente adaptable a unha empresa de servizos. Non sei se responde isto á pregunta. Perfecto, bueno, pois David, que vexo que segue conectado, aí queda a resposta de Borja, non sei se queda aclarado ou necesitas algún detalliño máis. En calquera caso, que saiban as persoas que nos están vendo, que teñen a súa disposición ese asesoramento gratuito en liña do IGAPE Responde, que polo tanto pois que poden recibir ese asesoramento neste aspecto do que hoxe estamos falando, simplemente pedindo a través dese enlace que agora ven no seu na súa á dereita das súas pantallas, no chat acabamos de compartir o acceso directo a ese formulario, simplemente con que nos detallen a necesidade que teñen, nos poñémonos en contacto con vostedes en menos de 48 horas, David dinos grazas, así que entendemos que queda resolta xa esa por extender dúbida. Un pouco a resposta a David, quero decir que tamén non só é aplicable a empresas de servizos, senón tamén é independente do tamaño da empresa, vale? Porque algún podría pensar, bueno, pues o mellor algún autónomo ou micropeme, que bueno, que non está dividida quizás a súa empresa en esas diversas áreas, e por eso antes comentaba o dos roles, non? Porque pues, podo ser o único empregado da miña empresa, pero sí, pois vou desenvolvendo todo ese tipo de roles, non? Tanto de dirección como comercial,
como de execución dos servizos ou de prestación de servicios aos clientes. Por lo tanto, esta metodoloxía é tamén aplicable a calquer tipo de empresa. Perfecto. Incluso aconsellable, non? Por lo que comentabas Sí, de esa competitividade. Efectivamente. Pois recordarlle esas persoas que nos están vendo que ao longo das próximas horas van recibir nos seus correos electrónicos a presentación que empregou Borja e tamén o acceso directo ao vídeo que se vai publicar na canle de YouTube do IGAPE. David nos volve a preguntar cales son as etapas a seguir para cumprir o fluxograma. Creo que un poquinho xa nos avanzabas, non, Borja? O que víamos en imaxe, en todo caso, Non o sei a que se compartimos. refire exactamente con etapas, non sei se se refire a... Perdón, David, a ver se te entendín ben. Non sei se te refires ao proceso de como chegamos a optimizar os fluxos de traballo ou a como se como se dividen, como se emprega este swim lane que falábamos antes, o diagrama de calles. A ver se nos especifica un pouquiño Sí. máis. Como se divide, nos dice David. Vale, non solemos facer unha... Vale, porque neste caso pinteimos un fluxo bastante sinxelo, pero como vistes aquí, pois este fluxo pois podese complicar, entón é bastante recomendable dividir o noso proceso en etapas, non? Como decía antes, pois a través desas dimensións analíticas que definimos antes, pois podemos dividir ese proceso en diversas etapas, non? Neste caso, creo que os poño aquí pois a xestión da oferta ou pedido, sería unha parte do noso proceso comercial. Outra etapa de onde xa sería a etapa productiva, vale? Porque neste caso é un fluxograma xeral, non pertenece a ningún proceso en concreto, e aquí pois unha última fase de expedición. É dicir, o caso é que no caso, para non complicar os fluxos, normalmente solemos dividilo en diferentes subfases. Non sei se isto explica, David, ou resposta a tua pregunta. Moi ben, pois David, eu se queres que vexamos máis en detalle a túa necesidade nesta temática, tamén podes pedir ese asesoramento, vale entendido, nos está dicindo, polo tanto, graciñas, Borja, pola aclaración. Teríamos aínda unha marxe de tempo por se alguén máis, a outra persoa que nos estea vendo, se ten algunha dúbida ou quere facer algunha consulta, aínda estaríamos en tempo. Animalos tamén a que boten un ollo ás próximas citas virtuais que temos a semana que ven, o luns 22 de maio, falamos do LinkedIn, como nos axuda a captar novos clientes, e o mércores 24 de maio, unha nova cita virtual relacionada con mellorar a nosa comunicación a través dunha pantalla. Se queren inscribirse, poden facelo a través da nosa páxina web responde.igape.es. Recordarles que nas próximas horas mandaremos esa presentación de Borja e o acceso directo ao vídeo. Se non nos chega ninguna outra cuestión, pola túa parte, Borja, non sei se queres facer algún último apuntamento antes de despedirnos. Creo que con esos apuntes que facía David, sobre todo a aclaración esa de que esta metodoloxía pois sirve para calquer tipo de empresa, tanto por tamaño como por tipoloxía de servizos ou productiva. Perfecto, pois se queren que lles botemos unha man nos seus negocios con este proceso, simplemente teñen que solicitalo a través da nosa páxina responde.igape.es, aí no chat están vendo o acceso directo ao formulario, pero máis alá deste ámbito de operacións, vostedes poden ter outro tipo de necesidade no seu negocio, quizáis relacionada coa promoción en liña, coas finanzas, ou se queren poñer en marcha unha actividade de emprendemento, en fin, sexa cal sexa a súa necesidade para o seu negocio, aí poden escribirnos nese enlace que ven agora no seu no chat, á dereita das súas pantallas, e nos buscamos unha persoa experta que lles axude co seu negocio. Pois non nos chegan máis cuestións, o noso agradecemento moi especial a Borja Fernández polo seu tempo, polas súas explicacións esta mañá, e grazas ás persoas que permanecen conectadas polo interese nesta xornada. Sen máis, moi bos días a todos e a todas.